Será axiña, pero aínda sen data concreta. A convocatoria da nova reunión da Mesa de Diálogo de Ence resístese o que está a xerar o malestar entre os traballadores. Dende o Goberno Central avanzan que ese encontro está a piques de producirse. A mesa vai se reunir de inmediato, é dicir, no momento en que se decida que vai a ser máis pronto que tarde, se lles comunicará, lóxicamente, a todos os que estiveron na mesa. O compromiso é que a mesa volva a se reunir unha vez que ese documento que tiña elaborado o que encargou a propia empresa Ence sexa coñecido por todos os sectores que están presentes na mesa e podan aportar a súa valoración para a próxima mesa, ese obxectivo. A subdelegada do Goberno descarta a opción de que os terreos que ocupa a Pasteira en Lourizán poidan ascribirse ao Porto de Marín. Di que é unha vía que xa se contemplou no seu día e que xa non ten máis percorrido. Bueno, eso xa se tratou na mesa anterior e quedou completamente descartado, nin siquiera se entrou a valorar, porque xa hai xurisprudencia ao respecto, ese foi algo... xa fai anos intentouse esa ascripción no ano 2005 e abandonouse. Pero para a Xunta esa posibilidade aínda está en riba da mesa. O vicepresidente da Xunta avanza que a proposta xa foi remitida ao Consello Consultivo. Alfonso Rueda confía en que dai saia unha resolución favorable que se lle poida remitir ao Executivo Central unha vez que o Porto respondeu xa que sería unha boa solución. Con esta resposta do Porto, a Xunta de Galicia elevará ao Consello Consultivo a consulta, valga a redundancia, que plantexan os traballadores. Bueno, vamos a ver o que di o Consello Consultivo. A toda agora, cando se pronunciou, a todo o mundo lle valeu, espero que lle siga valendo. O Concello de Pontevedra ten feitas moitas consultas ao Consello Consultivo, estou seguro que a súa resposta positiva e negativa lle valeu para tomar moitas posicións. Ademais, sobre o acoso que os traballadores de Inter sufrido na concentración da Toxa por parte das forzas da orde, a subdelegada do Goberno opta por pasar palabra. Nada que comentar. Porque din fontes consultadas aplicouse o protocolo propio dun evento como o Foro da Toxa. Os traballadores incluso conseguiron entregarlle a un representante de protocolo da presidencia o manifesto no que explican as consecuencias que, ao seu parecer, suporía para Pontevedra o peche da Pasteira.